Bueno, bos días, domingo, o Sofá Vermello, un capítulo máis. Estamos aquí, Carlota, Fabiana. Bueno, hoxe temos unha invitada moi especial, pero antes queremos recordar que se escuitades durante a grabación deste capítulo algún ruído, como xa dixemos na presentación, os que chegades hoxe novos tendes que ir a ver os capítulos anteriores para entendelo todo. Estamos nun coworking, que é un espacio donde hai un montón de xente traballando, que está aquí en Lérez, en Pontevedra, vale? Bueno, somos Publicando, axencia de publicidade. Aquí estamos, co proxecto do podcast. Que nos contades hoxe? Bueno, nada, hoy estamos con... bueno, voy a hacer la presentación, Carlota, porque Fago, es en fago gallego. a presentación. Este podcast é en galego porque a artista que temos ven con un concepto moi tradicional moi bonito que queremos compartir con todos vos e vamos a falar con ela, vamos a coñecela, pero Carlota... Teño a chuleta porque non me quero esquecer de nada. Pero bueno, que dicir basicamente que a nosa convidada de hoxe é unha recoñecida pandreteira e cantareira galega, integrante de grupos como, a ver se o digo ben, Lilaina, Xosé Lois Romero e Aliboria, e tamén colaboradora habitual do grupo de Baiuca. Está moi involucrada e participa en diversos proxectos que fusionan a música tradicional galega con un estilo pois máis contemporáneo, non? Incluso adaptándoa a conceptos e novos públicos, transmitindo sempre pois o seu amor polas súas raíces. E bueno, ela é Andrea Montero. Hola, moitas grazas por convidarme. Encantada de estar aquí con vos. Moi ben. A primeira pregunta é de onde nace? De onde nace isto? Por que te dedicas a isto? De onde ven? Cal é a raíz deste concepto musical? Do teu como artista? Teño que remontarme a hai moitos anos xa de pequeniña. Venme un pouco por tradición familiar. A miña avoa era cantareira, non era pandereteira, pero sí que cantaba, de feito coñecía na nosa vila, no noso pobo, por cantar coas súas irmás. E tamén, bueno, eu vivín sempre a música dun xeito moi natural. Na miña casa sempre houve música, sempre. O meu pai é unha persona, bueno, que considero un melómano e sempre nos meteu o verme da música por todas partes. E da música tradicional en concreto, eu son de Miño, dunha vila entre Coruña e Ferrol, e o meu tío, o irmán do meu pai, fundou nesa vila xa por ali nos anos 80 unha asociación cultural que foi onde eu, as miñas irmás, os meus curmás, bueno, prácticamente todo un legado familiar, nos formamos ali dende moi pequeniños. O sea, eu canto e toco e bailo dende os 6 aniños prácticamente. Entón, bueno, foi, xa che digo, como un pouco un xeito natural de vivir a música porque foi co que crecín, co que medrei toda a miña vida. Pois que bonito. Hoxe en día estades levando esa cultura fora de Galicia, triunfando con diferentes conceptos, desde o máis tradicional a máis vanguardista. Eu teño que reconocer que o día que primeira vez que vin Baiuca namoreime de vos, quedei abraiado co concepto, con esa... teño visto vídeos de Barcelona, Madrid, sitios cheos, bailando e gritando. Como se, non sei, como se sinte esa parte? A ver, si boto a vista atrás, eu tamén flipo bastante. Claro, eu nunca na vida pensei que a música tradicional estivera en lugares nos que está tendo presenza hoxe en día, non? E proxectos como Baiuca ou outra xente que tamén está facendo moito pola cultura tradicional hoxe en día, tecendo esa ponte un pouco entre pasado e presente, non? Que ao final son misturas, como dixestes ti antes, de música tradicional, pero tamén con estilos máis contemporáneos. Entón, claro, eu nunca pensei como tal dedicarme ao que me estou dedicando hoxe en día, non? Sí que vivín a música sempre dende un lugar, por dicirlo de alguma maneira, como unha paixón, non? Pero nunca o pensei como un
camiño profesional, por así decirlo. Entón, claro, si a mí me preguntas hai uns anos que ia estar tocando e vivindo do que estou vivindo hoxe en día, pois como vos digo, pois flipo bastante, a verdade, pero sí que é verdade que hoxe en día pois se teceu unha ponte moi interesante entre música contemporánea, pois estilos que están misturando a música tradicional e poñéndoa nun lugar que eu creo que é onde ten que estar, que está amosando que ten, bueno, que é un camiño válido como o de outra música. Moito poder, non? Moito poder. É moi emocionante, a verdade, é que crees que hai unha tendencia que pode ser tendencia, que pode estar de moda ahora mismo? Eu quero pensar que non, porque non quero que se quede nunha simple moda que dure uns anos. Sino que perdure en el tiempo. Sí. Exactamente. Eu, cando me preguntan cal é o futuro da música tradicional, claro, non porque o sei. se están saindo grupos tamén con flamenco, con fusións... Sí que é certo que artistas o mellor máis, comerciais hoxe en día, como pode ser Zetangana, así que fusionou co flamenco, por exemplo, pero creo que está habendo proxectos hoxe en día que está funcionando coa música tradicional, por exemplo, do norte, coa nosa música, pois eu que sei, mesmamente Bayuca, Tanxugueira, Rodrigo Cuevas. Tanxugueiras, vale, mira, sí. Claro, que están amosando, pois o que vos dicía antes, que é un camiño totalmente válido e creo que no norte tamén temos moito que dicir, non só no sur, que tamén, que viva o flamenco e por suposto, pero que aquí temos moitísima riqueza e moito que amosar o mundo. Tamén. Sí, eu creo que no ese momento Tanxugueiras, Eurovisión e todo isto, creo que estuvimos máis unidos os galegos que nunca, con unha motivación de somos, isto é noso. É orgullo que che eu creo que vivín aí un momento moi reflexivo sobre a tradición, non? Eu tamén, bailei nun grupo regional cando era un cativo, porque tamén era algo que socialmente nos pueblos antes había moito máis. Non sei se agora se sigue esas tradicións. Siguen agora? En Miño tendes continuidade, ves? Sí. Certamente sí que houve un boom, por así decirlo, non? Co do Benidorm Fest, as Tanxugueiras, potenciou moitísimo o feito de que a xente pois apunta o mellor a aprender a tocar a pandeireta. Pero bueno, as asociacións culturais levan facendo un traballo importantísimo durante moitísimos anos. Eso sempre estivo aí. Ao final, isto sempre estivo moi vivo. Porque algo que a mí sí que me molesta moito é cando a xente di, no, porque todos estes grupos que están xurdindo agora salvaron a música tradicional. No. Claro, a música pero de alguna forma sodes embaixadores disto. O sea, estades... Potenciouse. Claro. Eso sí que fixo que se potenciara e que crecera e que chegara a lugares que o mellor non chegaría de outra maneira se non chegase a pasar iso. Pero sempre foi algo moi vivo en Galicia. Moi vivo. Sí. As foliadas, porque é un xeito que temos nós tamén de relacionarnos. Eu xa che digo, o que che comentaba antes, que vivín sempre dun xeito moi natural. Na miña casa sempre houve música, sempre fun a foliada, sempre me relacionei con xente que cantaba, que bailaba, que era a nosa maneira de divertirnos. E hoxe en día sí que se potenciou moito e bueno, ao final non hai nada máis moderno que tocar a pandeireta hoxe en día. É certo, sí. Vai moi da man tradición con modernidade por todo isto que está pasando. Sí, de feito, non sei, quero lembrar que había como un boom de venta de panderetas cando foi das Tanxugueiras, o sea que guau. Sí. Aí os artesáns a tope. A tope, sí. Está de puta madre que pasen estas cousas, que realmente... Sí. A min pareceme increíble que se fan estas misturas, porque sempre que sexa para algo bo, ¿no? Para que nos se coñeza a tradición noutros lugares. Pero sí que, cando me preguntan por isto, gústame deixar claro que sí, esas fusións teñen valor, pero que unhas pandereteiras coa súa pandeireta nun escenario tamén teñen valor en sí mesmas, sin ter necesidade de fusionarse con outras cousas. Entendo. Entendes? Claro que as fusións sempre están moi ben, evidentemente, pero que tamén a min interésame que a xente saiba de onde ven todo isto. Cal é a túa preferida? O sea, se dixeras ahora, despois preguntámosche por soños e ilusións futuros, pero se dixeras este fin de semana teño un bolo, con que grupo... isto igual te pone un compromiso, non? Pero en donde te sintes máis? Cal é a tua zona de confort emocional? Dentro das cousas que fas, porque son moi... dentro do mismo estilo son igual moi distintas, non? Sí.
A ver, por exemplo, este fin de semana pasado tivemos 4 bolos seguidos con Baiuca na Capitol, en Santiago, e fixemos colaboracións con Xurxo Fernández e Felisa Segade, que son dúas figuras que para min sempre foron referentes da música tradicional. Unha pandereteira que bueno, de Leilía, non sei se coñecedes, que son, bueno, referentes dentro do mundo das pandereteiras, e viñeron a colaborar a eses concertos porque colaboraron no disco este último de Baiuca en Barullo. E para mí foi algo super emocionante, moi emocionante, porque foron referentes toda a miña vida, xente que eu, sendo pequeniña, me fixaba neles e iba aos seus concertos e que ao mellor non é algo tan imposible de conseguir o mellor tocar con eles, porque ao final son, é dicir, todos somos de Galicia e tal, pero eu o vin como, wow. Un sueño. Claro. Sí. Ao final de velos aí como un referente, como dis, bueno, estar aí compartindo escenario. Compartín escenario con eles, cantei con eles e para min foi increíble. Increíble. E despois, grupos co que me gustaría tocar, pois, moitos, non sei. Non sabes que, moitísimos. Unha larga lista, non? Moi larga, sí. Bueno, lugares e todo igual, non? Estuvestes de xira por España, sí. Fixestes algún internacional, tendes algún... Sí, en Latinoamérica. Con Baiuca, sí, estamos viaxando bastante e levando o proxecto a moitos sitios que eu non pensaría nunca. Contanos, como se vive iso de fora? Pois a verdade é que é bueno, claro, podo falar concretamente de Baiuca, que é o que eu vivo fora. É un proxecto que funciona moi ben fora, que ten moi boa acollida. De feito, a min algo que me sorprendeu foi iso, ir a países como Colombia, por exemplo, ou como Ecuador, e yo soy de Ecuador. Sí, pues fomos, sí. E ver que hai xente ali incluso que coñece o proxecto e que ven expresamente aos concertos a ver o proxecto. E, guau, a mí eso tamén me impacta bastante. Que teña esa proxección e de ir a países que ao final están na outra punta do mundo e que a xente... veñan a vervos a vos, non? Exactamente. Eso é, bueno, aí está a clave do éxito. O poder da música tamén, eu creo. Como linguaxe universal, non? Personalmente penso que é brutal. O sea, nos usamos para algún dos nosos espectáculos, bueno, hai que cancións, temas que, bueno, son demasiado emocionales, sabes? O sea, usámonos para algún espectáculo, como música do espectáculo, porque teñen un trasfondo, un poder brutal. Ao menos eu percibo así, porque ser galego e haber vivido con ese concepto. Claro, é que te move iso. Ao final é a nosa identidade. Claro, sí, pero entendo que esa identidade empatice noutra cultura é o que máis me fascina, non? Me parece... Sí, pero eu creo que eso o teñen todas as músicas tradicionais, eu creo, porque ao final vivimos nun mundo moi homoxenizado. A música tradicional vasca vexo a rara mezclada con música electrónica. Bueno. Eu cando nos contactou Alex de Baiuca, tamén non vía nada claro a mistura. No, dixen, ui, que raro. E ao final, bueno, non sei. Eu creo que o que iba a dicir é que as músicas tradicionais teñen de especial eso, que ao final emocionan porque che identifican. Exacto. Foron músicas que non foron creadas para os aplausos e para estar riba dun escenario, non? A música tradicional ao final foi creada para facer festa, para dormir a un neno, para desfogarme cando veño de traballar, desachar na terra todo o día. E ao final eu creo que eso é o que ten de especial, o que chega a emocionar. E creo que eso pasa con todas as músicas tradicionais de cada quen, eu creo. Para os vascos pasaralles. Vivimos o que dicía que vivimos nun mundo é dicir que hoxe en día non nos deixamos sorprender moito. Ao final os xéneros que triunfan comerciais, o reggaetón é igual aquí que en Ecuador. Sí. Sabes? Pero en cambio músicas de cada sitio teñen eso de especial que son de ese sitio. Claro, y te permiten de una forma ir conociendo la cultura, ir conociendo la tradición, y eso es algo importante porque algo que veo aquí cuando
tocan las pandereteras, todo eso es los trajes, todas esas cosas es como que va llenando y de una forma es vivir la cultura de otros países, ir conociéndolos. Pero bueno, está tamén creo que ligado a un sector da población, non é para todo o mundo. O sea, quero decir que bueno, a xente que gusta desa música, que vai a esa música, pois non son os mesmos o mellor que irían a un concerto igual de Zetangana ou de algo, o sea, bueno, non me salen porque como non me gusta. Pero igualmente non me salen nombres así de, non digo reggaetón, digo de esto, de trap, de todo este rollo pero que bueno, hay ahora. Pero siempre va a existir ese grupo de personas que esté interesado en eso. E iso é lo interesante. Pero igualmente chegas a outros. A ver, o que falamos antes, un pouco o que está pasando ahora coa música tradicional. Eu falo de música tradicional porque é o que... Sí, é lo que... Claro. Entón, o que está pasando coa música tradicional que se está fusionando con outros estilos, pois con electrónica, con trap, con xéneros urbanos, non? Pasa que ao final non chegaría o que dis ti aos públicos que está chegando se non se fusionase. Claro. Correcto. Entón, o que dicíamos antes, esta fusión axuda a que pois, as xeracións ao mellor máis novas, que son as que están ligadas a estos xéneros, pois eso, trap, reggaetón, non sei que, pois cheguen a música tradicional dese xeito. Entón, bueno, a min encantaríame que alguén viñese e me dixese, pois mira, cheguei a música de Leilía a través da colaboración que fixo Baiuca con Felisa. Entendes? Empecen a escoitar esta música. Empecen a escoitar ou que se interesen. Non che digo xa que che guste, porque ao final cada un ten os seus gustos e tal, pero que se poña en valor. Porque isto sí que eu teño falado con moita xente, de non, que a min eso non me gusta. Vale, totalmente lícito que non che guste. Pero sabes que existe, está aí. Exactamente, e que ten un valor en sí mesmo. Correcto. Canto tempo se lle dedica para ser unha pandereteira profesional e a cantar? Quanto ensayas? Conto un pouco como é a túa vida artística? Como foi de pequena? Como vai surxindo? É algo... A ver, de pequena, como xa vos dixen antes, eu iba a clase de pandeireta e de baile como as miñas amigas iban a patinaxe e a pintura. Claro, eu tomaba como actividade extraescolar, pero porque xa o vivira na casa e sabía que me gustaba. Me explico, sabes? Entón, claro, eu levo tocando a pandeireta e cantando e bailando dende os 6 anos. Teño 30. Entón, claro, cando se chega a ser... No, claro, non sei. A ver, é como todo. Moitas horas de práctica, moitas horas de estar mallando na pandeireta, bueno, en moitos instrumentos. Ao final, eu, como dixestes ao principio, formo parte de diferentes agrupacións, estou en moitas cousas e a miña vida é, claro, ensaio. A máxima do músico, non podo, tengo ensayo. Pero ahora tamén eres profesora tamén de canto e de percusión, ¿verdad? Sí, efectivamente. A parte dos proxectos nos que estou, cos concertos e demais, na miña vida rutinaria de semana, dou clases, sí. De canto, pandereta e baile. En diferentes asociacións e tamén en centros cívicos que dependen dos concellos e demais. Requires un talento especial? Como se nace, se hace? Ti que crees con o tema da música tradicional? Eu creo que a música tradicional pode ser para todo o mundo. Evidentemente hai xente con máis talento e xente con menos, pero como a toda na vida. É un cante especial, é como, para min, o sea, como que cantar flamenco, ser cantareira, sí. sepáranos, isto é unha opinión, unha sensación que eu teño, vale? Sepáranos un montón de cantar el canto del loco. Sí, o de claro. Cantar, bueno, porque hablamos de eso hace un rato. O de cantar, non crees que é algo que se necesita un toque especial, unha sensación especial, un timbre especial de voz? Sí, isto xa me preguntaron máis veces, en plan, como facedes para cantar desa maneira? Claro, a min o que é a técnica escapa sempre, porque ao final eu non estudiei canto ni nada. Boa escola de cantareira. Claro, eu canto así
Porque de ópera hai... Por imitación, porque aprendín das señoras, porque fun de recollida pois, dende os 13 anos, e porque aprendín, a miña profesora foi Franci González, que é unha das cantareiras tamén referente en Galicia, e é un canto que se canta por imitación, eu vexo que a xente fai isto, eu fago isto. Entón, para ensinalo, cando a xente me pregunta, no, como coloco, tal, sí que a raíz de, pois eso, de dedicarme a isto, sí que fomos a clase de técnica vocal, pero bueno, ao final, eu creo que sí que é algo que temos aquí, que non, é algo que non se pode... Claro. Que non sabes explicar. Sí, que non sei explicarlo, de verdade. É como un japonés cantando flamenco, non? Sí. Que, bueno... Sí. Saldrán as películas, pero é unha realidade, non sei se existe. Claro. Sí, é algo difícil de explicar, sí. Eu teño unha imaxe de cando eu era un cativo moi pequeno, eu teño algún máis de 30, facían, no meu pueblo, viñeran como a televisión a facer como un serán, porque ali, bueno, evidentemente, era unha reunión social do pueblo que, bueno, que iban, pois, a facer cousas camans, eu non sei realmente o que facían, algo de bueno, coa erva ou algo, entonces uns cantaban, outros bailaban, era como unha reunión social, entonces fixeron como un vídeo de eso da televisión, entonces lembro de repente escoitar aquelas señoras cantando todas esas coplas e toda esa historia que me quedou como marcado, non? De ostras, que a señora de andar por aí pobo lo que cantan, non? Que cantan dunha forma moi peculiar, non? Entonces, sí, no, mira, xa que mencionas iso, este ano se dedica ás letras galegas ás cantareiras, non? Ah, sí? Sí, se dedica o Día das Letras Galegas ás cantareiras. Que bueno. E realmente é un pouco o que estabas dicindo ti, que unha señora que ves con mandil, con non sei que, traballando na casa, que se poña a cantar, que toque así, que ao final era xente que con poucos recursos e ao mellor con poucos coñecementos de lectoescritura eran verdadeiras poetas. Sí, sí. O sea, eran artistas sin sabelo, sin saber elas a proxección do que estaban facendo que tería hoxe en día. Porque iso non se inventaron máis, non? Son os que hai de antes ou pódense inventar? Ou como funciona? A música. No, sí, todo ese verso, detrás das cantareiras hai un montón de versos, un montón de... Sí. Bueno, que ao final son como historias da vida cotidiana, sí, ¿no? Sí, totalmente. Entonces, eso é como que se van rescatando escribíndose, porque hai antigas, se poden escribir novas, está un mundo aberto a decir agora vou a crear unha nova cantiga. Sí. Mira, por exemplo, nós en Aliboria, Xosé Lois, moitos temas dos que temos os compón el. E incluso as letras e as melodías, intentando un pouco imitar esa sonoridade tradicional que ao final ás veces é difícil chegar a iso. Pero bueno, sí, claro, estas señoras compoñían... Sí, bueno, creo que falaban de cousas así como moi da vida cotiá. Da vida cotiá, exactamente. Ese legado chegou hoxe en día a nos grazas a moita xente que durante os anos 80 ou así comezaron como a facer traballo de campo, de recollida, indo ás aldeas e gravando a estas señoras, porque co repertorio, por exemplo, os gaiteiros sí que podes atopar cousas escritas, partituras. Sí, partitura. Pero, claro, isto é un patrimonio material oral. Non hai ningún sitio onde podes ir a buscalo. Grabado. Exactamente. Ninguén subiu stories sobre eso. No, pero sí que dende os anos 80, moita xente, dende as asociacións, se fixo un traballo de campo moi grande, incluso xente de fora, xente que non era galega, que viu aquí e flipou co que había aquí, grabou as señoras, fixo cancioneiros e demais, aos que hoxe en día sí que podemos acceder. Pero claro, foi un legado que chegou hoxe en día a nós grazas ao traballo de moita xente, claro, que creo que tamén hai que poñer en valor, non? Sí, total. Porque xente que está facendo proxectos hoxe en día, pois mesturando esta música tal, que colle estas músicas, claro, pero por que estas músicas están aquí? Estás facendo un traballo, pois dá o mérito a quen tamén o fixo. Hai algunha relación coa parte musical e a parte vocal desas cantigas? Teñen algún tipo, o sea, as cantigas son como tipo jota, tipo muiñeira, son... Claro, na música tradicional en Galicia temos moitos ritmos. Sí. O sea, temos xotas, temos muiñeiras, temos cantos ad libitum libres, temos rumbas, temos pasodobres, temos moitísimas cousas, claro. Eu, por exemplo, nas miñas clases,
sempre explico que moitas veces hai melodías que non che sonan tan tradicionais, que chegaron a nós como tradicionais, pero que teñen algo que chirría un pouco. E iso tamén foi porque, ao final, o bonito desta música é que é unha música de ida e volta. De feito, hai moitas músicas que falan de Latinoamérica, pois de Cuba, da inmigración toda que houve aquí, de xente que iba para lá e traía as músicas para aquí e as cantaba con letra en galego, ou... Que bueno. Claro. Que había fusión. Sí. Claro, efectivamente. Para min é o bonito desta música, non? Que ao final eso é de ida e volta, que é música que se transmite de xeración en xeración, de aboas a fillas, de nais a fillas, de veciñas a amigas, que non está escrita en ningún lado, sabes? E que vai cambiando co tempo tamén. Porque ao final... Ahora está de las deixando en YouTube, en Instagram, en todo. Sí, exactamente. Está de vos encargando de que queden para sempre e non se perdan nunca máis. Sí. Cada vez, claro, queda menos xente, menos señoras vivas que nos poidan cantar este legado como era, non? Sabes, porque ao final eu aprendín delas e demais, pero bueno, sí, agora con todo este traballo de campo que se fixo e toda a xente que foi de recollida e que a gravou e que a deixou en algún lado, pois podemos disfrutala. Claro, gracias polo menos todos. tratar de mantela. Exactamente. Aí. Sí. Eu teño unha pregunta que surxiu outro día buscando así información. Igual é unha tontería, pero comentármola incluso con compañeiros de aquí do coworking. Vimos, porque eu de toda a vida dixen pandereteira. Sí. E vimos a palabra pandeireteira. Sí. E non sabíamos se é o mesmo, se hai algunha diferenza ou que... Ou podes da correcta. É o correcto, é o normativo. En galego normativo da Real Academia Galega é pandeireteira porque é pandeireta. Eu renego totalmente dese galego. Claro. Porque... É un galego normativo, simplemente. Vale, que tiñamos a dúbida de ese é de pandeiro... No, é de pandeireta. Vale, pandeireta. Vale. Entón, o correcto sería pandeireteira, claro, pero ao final... Foi como unha cousa de... Ti como dis pandereteira? Pandereteira, eu tamén. Sí. É que pois así, estábamos aí un pouco ca cousa... Dixemos, bueno, ímole preguntar. O sea, a pandereta está dentro da... Bueno, é un instrumento de percusión, pero aí non está no conservatorio, non? Non está... Non. A gaita sí. Sí, a gaita sí. Pero non. Non hai... Nas asociacións, quizás, non? No. A sí, claro, pero é formación non reglada, unha asociación cultural. No, pero bueno, quero decir que non al final sales con un instrumento título de percusión porque, bueno, elas nos seus shows tocan sachos, tocan elementos moi peculiares que, bueno, que ao final, pues, non sei, a xente que non viu un sacho na vida que instrumento é ese? Non vos preguntaron nunca, onde se compra ese instrumento? Na ferretería Manolo. Sí. Non, a día de hoxe cada vez sachos é ainda bueno, pero por exemplo, tixolas, como nosas queremos destas antiguas de ferro, co mango moi longo, que está soldado, que é dunha peza solo. Tixola é como unha sartén. Non as atopamos, E mira que temos comprado por Wallapop, por un montón de sitios. Porque polo sonido que teñen, non? Claro, moitas veces mercamos cousas que ao final non nos sirven para tocar. Bueno, ensayo horror. Claro. Entón, claro, pandeiretas, tamboriles, pandeiros, pandeiras, eso sí, porque hai artesáns que siguen facendo todo ese tipo de instrumentos hoxe en día. Pero claro, latas de pimentón, que agora, por exemplo, que bueno. Jauja, que é unha distribuidora de pimentón moi coñecida, que bueno, son as latas que se tocaban antes de Jauja. Claro, cada vez son tamén máis difíciles de conseguir porque ao mellor cambian o formato ou xa non as distribuen nesas latas. Claro, pero era o que tocaban antigamente, latas de pimentón. Claro, bueno, recursos naturales, recursos de cosas de andar por casa. O sea, cosas de andar por casa, culleres, sachos, sarténs, é dicir, todo o que tiñan na casa. Claro, eran uns artistas e unhas artistas. Unha fantasía. Que crees que... Bueno, non sei se tendes algunha pregunta por aí. Non, dalle, logo continuamos porque é saltar a outro tema, pero... Como crees que... Bueno, ahora, bueno, sodes admiradas, non? Porque... Pero sentiche, non sei, en algún momento, en plan,
como te vas a dedicar a isto? Creo que é unha pregunta que temos aquí un pouco todos os artistas que se sentan aí. Eu tamén no meu caso, en algún momento ou durante moito tempo é como plan estudia algo, fai algo de xeito porque isto non te leva a ningún lado, porque isto, non sei, esa experiencia túa falanos un pouco sobre se hubo eso na túa vida ou se... Bueno, un pouco sí que houbo. Eu son educadora social, estudiei esa carreira tamén porque, ao final a vida me levou por outra parte, pero un pouco por lo que vos comentaba antes, que nunca pensei facer do que foi sempre a miña paixón unha profesión, non? Sempre estivo aí nun recuncho da miña cabeza. Pero claro, hai uns anos, o que vos dicía antes, dísme que vou estar no BBK tocando unha pandeireta, un saxo e tal, e eu digo, pero non pode ser, sabes? Entón sí que estudiei esa carreira porque, a mí sempre me gustou traballar con personas e non me arrepinto de dicir, encántame toda esa rama social, pero sí que tiven ao mellor algún comentario algunha vez de pero deixa eso, que total non che vai servir para nada, a pandeireta, e ao final esta música sempre estivo ligada a un estereotipo moi peyorativo, por dicirlo de alguma maneira, non? A pandeireta, a música tradicional, eso é de vellos, eso é de paletos, non, por así decirlo. Eso tamén o teño vivido algunha vez con... Sí, aí hai un debate ou un trasfondo importante, eso de paletos, de pueblo, mira, teléfono, coworking, que trabaje Rita. E antes era a plancha de entre bambalinas. Plancha de entre bambalinas. Pero bueno, logo nos comentarios deixamos aquí os Instagrams de todo para que sigades a todas as nosas empresas. Espera, que me perdín ahora co teléfono. Pero puedo yo interrumpir. Sí, dale. ¿Y cuál fue el momento en que dijiste, sí, quiero seguir este camino, este es el correcto, voy a seguir como tu sueño, ¿no? Porque al final es una decisión importante que tomabas en ese momento. O sea, ¿hubo algo que te marcó o qué es lo que te hizo decidir eso? Pois mira, non foi unha decisión en plan super tajante. O sea, foi como un proceso paulatino de moitos anos, non? Eu, ao final, levo tocando toda a vida, dende moi pequena, pero sí que a vida colocoume tamén en lugares moi estratégicos de coñecer a xente que te permitieron. Exactamente, que me fixo estar hoxe onde estou, non? Por exemplo, o proxecto da Liboria xurdiu dunhas clases de Xosé Lois. El sempre dicía, que a música tradicional foi avanzando, pero cos instrumentos de percusión se quedaron un pouco relegados aí ao que son, sin ao mellor sacarlle todo o partido que se lles pode sacar, non? Entón aí xurdiu a idea de crear a Liboria, que collendo todos estes instrumentos tradicionais e leválos a lugares máis contemporáneos, con outras rítmicas, con outros timbres, con tal. E agora perdíme eu co que iba a dicir. Eso no momento no que de repente dices que... Vale, pois que a Liboria xurdiu, pois eso, de a raíz dunhas clases que nos xuntamos todos, moita xente que sabíamos tocar xa, que viñamos do mundo tradicional, e como que o tempo foi nos levando a crear un grupo. Non foi premeditado, Non foi premeditado de quero crear un grupo con esta xente, non, foi unhas clases que foi xente que viu, xente que marchou, fomos quedando os que quedamos e formamos un grupo. Despois, por exemplo, o de Baiuca xurdiu que Baiuca coñeceu o proxecto da Liboria e fixo como un EP de varios temas versionando temas da Liboria e o quixo levar aos directos, entón contactou con nós e nós ao final en a Liboria éramos 6 rapazas, a mitad da miña familia, porque somos 3 irmás e unha curmá. E había 2 rapazas máis e, por cousas da vida de cada quen, pois ao final a miña irmá maior non se dedica a isto profesionalmente, ten outra profesión, a miña curmá o mismo, entón, nos metimos aí Alejandra e eu, Alejandra que é a miña outra irmá, e por iso che digo que a vida foime levando, sin casi querelo, a donde estou hoxe. E sí que tomei a decisión de, pois mira, isto é o que quero facer tal, aí relativamente pouco, Sí que levo dando clases moitos anos, pero sí que sempre o compaxinei con outros traballos. E agora sí que podo dicir que vivo
Que ben. da música. E que tal iso de compartir proxecto ou compartir escenario ca tua familia? Porque al final estades aí Pues que che vou dicir, metidísimas. claro, é algo moi bonito. É algo moi bonito. Eu levo cantando con elas toda a miña vida, pero claro, na miña casa. E verme, claro, nun escenario, nos escenarios que estamos tocando agora, pois eso, coa miña irmá, é algo moi bonito. Porque voso proxecto xuntas é Lilaina. Lilaina, sí. Vale. Lilaina é un grupo meramente de pandereteiras Que casi de pura tivemos, cepa. estivemos Montero. aí a punto de disfrutar vos na Feira Franca, Sí. que non poido ser este ano. Sí. Estivemos aí casi escuitamos un tema Un solo. poquito. Sí. Foi unha Foi pena, Foi unha rabia. mágoa, verdade, sí. O tempo. Eu penso que o fío do que falábamos antes, que vos, o sea, como que tocar a pandereta, cantar o que vos cantades, tocar a gaita era como de palurdo. Vou a ser Sí. claro. O sea, como de galego ou de tal. Vos conseguistes, de alguma maneira, que eso sea ser cool, vale? Porque ahora fala logo as novas xeracións, os chavales novos, e ostras, miran iso, sobre todo, eu voume sempre hacia o de Baiuca, que a min o que máis me impactou en velo. Entonces, jolín, eso é un puntazo, non? O sea, ti, non sei se estás de acordo ou non, que sí que esa parte de nosa cultural que a xente, pues é como de falar galego, sabes? Que había que falar castellano, porque se non se falaba galego eras de paleto, non? Entonces, non sei, esa parte social a ti como che afecta ou como ves? A ver, a min non me afecta personalmente. Sempre, No, evidentemente... porque cando alguén ten ese pensamento xa... Chao, sabes? Aí me estás amosando a túa ignorancia se pensas iso, sabes? Sí que houve moitos estereotipos. A ver, eu ao final sí que ao longo da miña vida escoitei esos comentarios, pero nunca directamente cara a min. Claro, entendo. Nunca directamente cara a min. Pero sí que creo que menos mal que cada vez estamos rachando máis con ese pensamento. Que ao final é o que falábamos antes. Para min somos moi ricos tendo o que temos. Non todo o mundo pode gozar dun patrimonio como que temos nós en Galicia, que é impresionante. Total. E sinceramente, a xente que ten ese pensamento dame pena. Dame pena, porque... Por suposto. E con todo o que está pasando hoxe en día, é como un bofetón na cara a toda esta xente. Sí. De, mira, non iba a chegar a ningún lado coa pandereta, non iba a chegar a ningún lado co galego. Claro. Qué bueno. Claro. Sí, está guai. Sí, eu penso que o que comentabas antes, de que ao final estas fusións de todos estos grupos que están surdindo a raíz de, non sei se a raíz de Tanxugueiras en Eurovisión ou quizáis un pouco primeiro antes. Baiuca ou Tanxugueiras? Eu penso que Baiuca saliu antes, non? Ou empezou antes e ainda... Baiuca bueno, o primeiro directo que fixemos con el foi no 2018. O EP debe ser do 2017, o primeiro que sacou deste do Misturas. Entón é anterior a Tanxugueiras. Sí. Claro, pois... Sí, o de Tanxugueiras foi como o boom que Claro, fixo que tal, pero bueno, sí que creo que Baiuca facendo o que fixo abriu un camiño para moitos proxectos que tamén hoxe en día tiraron pola electrónica, por levar bases nos seus directos e todo eso. Sí. Sí, porque, bueno, cando vin é como que tocades temas, non é como unha sesión dun DJ que... No, son temas. El sí que nos directos van como todo enlazado. Todo enlazado, pero... El sempre di nos concertos, bueno, xa sabedes que a mí non me gusta falar, eu gustame tocar e que a xente baile, sabes? El fala o mínimo nos concertos, é como prácticamente casi 2 horas de tema tras outro, pero sí que son temas individuais, claro. Ti cando escoitas o vinilo ou o CD, sí que escoitas temas soltos, non é unha sesión inteira. E algún proxecto que tengan a futuro que Algún máis? nos podas contar? Algún proxecto máis no que andes metida ou no que... Pois ando metida nun proxecto xunto con unha xente de Palencia que se chama El Nan, que os coñecimos cando a Liboria colaboramos con Vetusta Morla. Hai uns anos nos chamaron para facer unha xira
do seu traballo Cable a Tierra, que misturaba tamén así un pouco, bueno, como que emulaba un pouco a tradición, meteron pues, pandeiros ao mellor de Peñaparda, bueno, así elementos da tradición. Nos chamaron para colaborar con eles e estábamos 4 rapazas da Liboria e por outro lado tamén contactaron con un grupo que se chama El Nan, que é de Palencia, que tamén é un música folk, música tradicional dali. E agora estamos facendo un proxecto que se chama La Celtibérica, que mistura un pouco esas dúas cousas da parte norte de Galicia co seu, que somos aí un porrón de xente en riba do escenario. E ata agora só fixemos un concerto, pero a idea é seguir movendo ese proxecto que... Que guai. Hai algún soño na cabeza de Andrea Monteiro que ainda Montero, perdón, que ainda non se materializase? Mira, esta pregunta fixeronme outro día e sí que me gustaría como algún día levar a un escenario ou facer unha xira internacional como unha mistura de moitas músicas do mundo, pero de músicas tradicionais, pero do mundo, Facer unha mistura de todo eso, de baile, de instrumentos, Eu creo que eso me gustaría moito e me emocionaría moito. Dirixir esa parte sí. Sí, dirixilo. E formar parte tamén activa. Claro. Participar. Pero sí, gustaríame moito. É algo moi ambicioso, quizá, porque hai moitísima música no mundo, pero bueno, pero é interesante. Con algunha parte, con algunhas músicas así que a min que me emocionen ou tal, gustaríame moito facer un proxecto dese estilo. Así que a ver si... Imagínate que alguien escucha el podcast, se emociona y te contacta para multimillonario japonés. Pon pasta ahí para que se materialice. Bueno, ¿alguna anécdota especial relacionada con ser galego, con falar galego, con ir por aí, por o mundo adiante, con o noso idioma por diante, con a nosa cultura por diante, non sei. Hai algo que viviras especialmente, algo, non sei. Pois non, o sea, sinceramente, co feito de ser galega ou tal, non. Eu vou co galego por bandeira, ali a onde vaya, e nunca tiven así ninguna experiencia nin mala, nin boa que me chamara a atención, por así decirlo. Cando estades aí en Latinoamérica, dice, esos brasileiros de Portugal, no sei cando os escuitan falar, nunca vos pasou, non? No, nunca nos pasou. Sí que me pasou moitas veces que bueno, isto seguramente lle pasou a máis xente, pois de ir a Portugal e falar galego e que a xente te responda en castelán. Sí? Sí. Porque non ven que vayas a entender ou que vayas a entender o portugués. Nada. Pero eu tive, pois mira, sí, isto sí que tive, non me acordaba, pero sí que tive unha experiencia así un pouco, bueno, non desagradable, pero sí un encontronazo con un portugués que, pero fálame portugués. Ata me chegou a falar inglés, porque me acordo que foi así nun ambiente de festa, nunha discoteca, tal. Sí. Eu, pues fálame portugués, que ao mellor se me falas rápido, tamén se che vas a un sitio a Mazaricos a escoitar dúas señoras falar galego, igual tamén te perdes algo polo medio, pero jolín. Claro. Pero claro, pois nada. O tío falando en inglés ou castelán, e bueno, pois nada, eso sí que me chamara bastante atención, sí. Sí, a mí encántame cando estou por aí, por calquer parte do mundo, así, escuito falar un brasileiro ou un portugués que están como perdidos aí falando mellor, entrarlle, poder entenderme con eles, claro. Pareceme brutal. O sea, sempre alardo desa capacidade de entenderme con eles, porque, bueno, super parecido, Bueno, eu creo que galego-portugués estaríamos máis dentro de casi de Portugal que de España, ¿no? Sí, o sea, correcto. Creo que estamos aí recortados a machada sin querer. Totalmente. Alguén se lle ocurriu esa fronteira así, puxeronnos outra hora e dixeron, veña. Sí, total. Impuestos para Madrid. Sí. Bueno, tenemos una ronda de preguntas rápidas que queremos que nos contestes. Veña. Yo voy a intentarla hacer en gallego, a ver qué tal. A ver Veña. qué tal sale, porque me están presionando. Mira, non hai galego peor falado que o que non se fala. Así que, dalle pa diante. A ver, voy a empezar con fáciles. Yo las fáciles, Carlota, las difíciles. ¿Dónde eras? ¿Qué, yo? Sí, de Ecuador. Que en Ecuador non tuveras un antepasado galego.
porque galegos hai por todas as partes do mundo. E con toda a Salían emigración barcos que de aquí houbo. hacia todos lados, os cargados de galegos, repartíanos por aí, e xa, bueno, veña. Hemos conocido historias de gallegos en Argentina, en Venezuela, pero yo en Ecuador no he tenido. Pero bueno, hay mucha, por ejemplo, digamos, de la comida, de la gastronomía, del pulpo a la gallega, es conocidísima. Entonces, obviamente no lo preparan tan bien como aquí, pero sí, o sea, sí. Pero hay ciertos países que tienen más influencia. Pero o que acabas de dicir sí que é certo que hai un galego en todas partes. Nos o vemos nos concertos. Nos bolos, Cando vamos por aí, xente que saca a bandeira ou que pon a bandeira no móvil. Nos pasou agora en Londres ou non sei, ahora xa en Ecuador non me acordo. Pero sí. O sea, hai galegos en todas partes. Ese sentimento, claro, porque a mí pásame, por exemplo, de escoitar vos a grupos así, é como que che desperta algo dentro. Claro. Digo, Sí, que estaba como dormido aí. Claro, non sei se que nos pasa aos galegos ou que a xente de fora chega a conectar con iso. Entón non sei, para vos, dende o escenario, que xente de fora conecte con eso. Sí, como vivides é moi bonito, eso? É moi bonito. É un pouco en relación co que comentábamos antes do poder que ten esta música de remover algo dentro, sabes? Que non é... Al final a terriña tira... Sí, e sobre todo, claro, xente que vive fora. Porque E que todavía máis a morriña aí. A morriña aí ten que comer pulpo do Mercadona. Non pode comer pulpo galego de verdad. Sí. Entonces, ou centola, que me estás contando. Claro. Sí, no, eu imagino vivir fora e que de repente pois poder escoitar a un grupo daqui ou ir a un concerto ou a calquera cousa, eu que sei. Creo que sí que bueno, que che despertaría esa emoción especial de morriña, de ese sentimiento, ¿no? No, pero por ejemplo, o sea, yo vivo aquí 5 años y cuando volví a Ecuador la primera vez y vi Estrella Galicia en el supermercado porque no la había visto antes, o sea, no la conocía como la conocí. Esos son, o sea, a mí es como que te conecta, imagínate siendo del mismo sitio. Es cuando yo veo algo aquí de Ecuador, te conecta muchísimo y te emociona. Son sentimientos que van fluyendo con eso. Sí. Eu creo que eso non se pode explicar. Sí. ¿Verdad? No. Es que sí, es una emoción. Digo moitas veces. Yo veo en el súper algo de Ecuador y me emociona. Claro. Es como cuando claro, ustedes van a otro americano sitio. Que vota de menos. ¿Qué vota de menos? Cando dice, no tener un arma en casa, así, no sé. Que no sé, no me gusta nada América, de verdad. Bueno, eso, ostras. Bueno, estás mencionando mal, es americano. América como tal. Ahora, cuando Oxe bueno, como 17, non? Por aí, hoxe 16 de febreiro xa volvín, que vou a América. Estiven en América unha semana, non vai a ser que ahora non me deixen entrar por haber falado mal deles. Non creo que tampouco teñamos tanta repercusión, pero sí que non me gusta nada. Eu teño no pasaporte prohibida a entrada a Estados Unidos, non sei, ata canto ten vixencia iso. Porque focha Cuba? Claro, eso explica, a ver. Porque fomos a tocar a Sudán. Sí, quedamos atrapados ali nun golpe de estado. Hola. Ostras. Sí. Non chegamos a tocar, de feito. E iso? O sea, bueno, por eso non sei se nos podes contar un pouco máis desta historia. Sí. Bueno, esta é, eu creo que a anécdota máis surrealista que me deu a música. Bueno, eu estuve preso en Egipto, Bueno, entón non te supero. Sí. A mí sacou unha embaixada de España, de Egipto. Pois a min a embaixada de España de Sudán. Ahora aquí, quero facer un inciso, cuando alguien diga, y esto digo como a título personal, porque estamos tirando co diñeiro, cas embaixadas, e pim pum pam, e toma la casitos, que esos tíos que están ganando un montón de pasta, los cojones. Cando te estén amenazando aí en Egipto que te vayan a levar preso dentro dunha jaula porque non teñen coches policía como teñen aquí, non vos vayades pensar, aí aparece o señor cónsul ou o señor ali coa banderita de España e aí non te toca ni Dios. Sí. O sea, benditas embajadas, bravo por embajadas, é por o que se inventou. Porque a mí sacaronme, perdona, contanos a anécdota. No, é iso, simplemente íbamos a tocar a un festival de músicas do mundo a Sudán e o mismo día que chegamos, ese día pola noite, estalou un golpe de estado, secuestraron o presidente, o exército. Sí. Que emocionante. Sí, estivemos ali unha semana na embaixada... Bueno, na embaixada non, na residencia do embaixador. Wow. Pechaos, que nos decían, bueno,
que saibades que acaba de instalar un golpe de estado, non sabemos cando vos podemos sacar daqui. Pero bueno, cuidaronte, deronche de comer. Sí, no, estivemos estás moi protegido, ben. nadie se atreve a matar españoles porque evidentemente senón iría a España aí cos seus tanques. Claro, non foi unha experiencia Moi bonita. Moi bonita. Claro, a ver. É traumático. Sí. No, sí. A nos, Sí, estivemos moi ben e non pasamos medo en ningún momento, pero bueno, ao final, claro, estábamos incomunicados, cortaron as comunicacións, eu non me podía comunicar coa miña familia, eu só pensaba na miña nai. Claro, a En ver. plan, está vendo as noticias na televisión, E lo que va a pensando, sufrir. miña filla morreu. Ai, pobriña. Sí, eu pensaba na miña familia, en plan, deben estar pasando fatal porque non teñen maneira de saber como estamos, sabes? Solo ven na tele que estamos Xa. nun golpe de estado en Sudán. Que movida. Sabes? Bueno, é o que ten o mundo do artisteo Sí. around the world. Sí, sí. Que te podes pasar, pode pasar sí. calquera cousa. Sí. Sí. Bueno, entonces vamos con las preguntas rápidas. Venga, Ya dale. empeza a ti. La más fácil. Veña. Comida galega que siempre disfrutas. Qué difícil. ¿A que sí? ¿Ves? De un americano. Comida que siempre disfrutas. Y solo podría decir hamburguesa. No tendría De nada un más que decir. estadounidense, vuelvo a Bueno, insisto. venga, va, ¿por qué los...? Porque América es vale, todo. Vale, Claro, vale, claro. vale, perdón Sí, por... sí, hay que falar con propiedad. Estadounidense en general. Veña, vou dicir caldo galego de grelos. en serio? Sí. Centola, non? Sí, pero é que Caldo. o caldo. Bueno. Eu Pero sí, é que podo dicir moitísimas. É que sí, marisco, pasa empanada, pulpo. Moitas. Marisco. Eu no primeiro capítulo dixen tortilla porque, claro, tortilla de Betanzos hai pouquiño feita e tal. Claro. Pero que o marisco... Sí. É que non saben o que... Pero- non saben o que... O sea, a xente de fora, salvo moi ricos, non saben o que temos aquí. Sí, O sea, non tendemos falta a... que fai, porque senón esquilmarían no mar, pero, o sea, bueno, que me relaciono con xente de toda España, centola non sabe nin como se come. Xa. O sea, bueno, ponlle unhas nécoras se queres botar toda a tarde con él. Pero tendemos a leválo aos platos de comida en plan salados. Como en Pero Galicia que non as se come en filloas- ningún lado. Claro. En ningún lado. É que por eso che digo que non me podo quedar con algo. Viaxei por moitísimas partes do mundo, Sí. como aquí, non se come en ningún lado. Eso é Temos as verdad. mesmas playas co Caribe, co agua fría. Vamos, temos todo. Sí. Vale, vou ca seguinte. Prefires unha noite de foliada ou un concerto nun gran escenario aí? Unha noite foliada. Sin dúbida. Esa sin dúbida, ¿no? Sí. A ver, é algo moi diferente e o sea, son cousas moi distintas, pero de foliada. Moi ben. ¿Tienes algún ritual antes de salir a un escenario? Sí que o temos. Sí, qué bueno. Sí, pero non sei se pode contar. Ah, bueno, a lo mejor la llama la Bueno, aquí o que queremos é que a xente nos mire, que veña aquí a cotillear. Claro, pero se non depende só dela, igual non é mellor un compromiso. Contar chistes e decir burradas, estemos... No, a ver, non é pa tanto, pero bueno. Isto é algo que fixemos sempre toda a vida no Las 4 con Franci, coa nosa mestra, que é cuspir, o sea, cuspir de gapos antes de entrar no escenario. E agora o trasladamos a Bayuca e Alex Bayuca non pode salir ao escenario sin cuspir. Ahora. É como que antes de subir ao avión ten que tocar a chapa. Sí, pois algo así. O sea, facemos como típico de... Sí. Qué buena. Incluso ves a xente Temos co gapo aí preparado. A mí polo menos pásame de escoitar, eu teño que facer isto e como non mo digas, porque es que se non teño que facelo eu tamén. Sí. He viajado con ella las últimas veces en avión y la primera me llamó la atención, la segunda ya la hice con ella y la tercera también. Es como Claro, que vaya, voy yo tras de Pois ella. isto igual. Incluso que ves a xente que ao mellor fai así. No, tens que escupir de verdad. Si non, Qué non bueno. vale. Ahora todos os que nos estades vendo xa sabedes que cando Bayuca empeza co primeira nota, todos escupiron. ¿Dónde? No sabemos, pero... Esperemos Sí, que sea, sí. Porque claro, terá que ser... Ten que ser cerca do escenario, sabes? Non pode ser en camerín ou tal. Non, ten que ser casi no... Si pode ser no escenario, mellor. Uy. Ah, bueno, Bueno. se escoitamos algún que resbala ou así. No, o típico cambio de backline co fregón. Es algo así, A das veces Qué pasou bueno, iso. peculiar. Sí, é unha anécdota boa. Bueno, xa non sei se a Temos- última. Sí, la última. Un lugar de Galicia que consideres así importante ou que o relaciones moito ca música galega. Coa música galega. Sí. É que hai tantos. Bueno, sí, xa.
sea, O alguno Galicia que sea non tu somos preferido. Santiago. Para ti, claro. Parece que solo Claro. Santiago é... No, hai moitísimos sitios que teño recordos de ir a recollerlles as señoras, pois eu que sei, de Sequeiros, de Gargamala, de Beariz, o sea, teño moitos sitios que me recordan a música, claro. Sobre todo sitios nos que eu recollín personalmente. Claro. Bueno, Bueno, porque normal. cancións sei moitas de moitos sitios, pero esos sitios nos que eu fun presencialmente a recollerlle as señoras, sí que... Que bueno. Entón igual, claro, con todo este legado que comentaches xa, outra pregunta era que é o que máis te inspira. Imagino que ao final inspiraste un pouco pues, nesas tradicións máis... Claro, ¿no? claro. As señoras, as mulleres galegas. As mulleres son galegas. a miña máxima inspiración e referentes máximas sempre. Moi ben, A muller pois galega. encántame, sí. Pois eu penso que hasta aquí xa. Bueno, Non sei que nos quería que nos deixases unha mensaxe personal, unha mensaxe personal para teléfono, coworking. Unha mensaxe personal, pois sobre todo para queremos que aquí de alguma forma fomentar. Eu non tiven inspiración, digamos, no miña infancia ou non tuve cara a miña trayectoria no mundo do espectáculo, pois foi surxindo todo un pouco de alguna maneira e foi me levando, non? Entonces, non sei, non tiña un referente, non tiña... que lle dirías a esas personas que teñen dudas ou sobre todo tamén a esos pais que ven que os seus fillos queren ir por un lado e di mellor por outro, sí. Non, fai unha carreira ou vale, a carreira pois habrá que facela ou evidentemente estudiar e formarse, ter cultura é importante, canta máis mellor, pero que lle diríamos? Que lle diría Andrea Montero a esos pais ou a esos rapaces? A eses pais que intenten potenciar o talento dos seus fillos e das súas fillas, que cada persona ten o seu talento propio, que ao final danseche mal as matemáticas e che meten en clases de matemáticas, pero se che dá ben a música, non te meten en clases de música. É verdad, é verdad. Sí, sabes? eso é un... Entón, sí, está ben, hai que saber de todo, vale, pero potencia o talento do teu fillo ou da tua filla. Porque, vamos, estou segura de que todo o mundo ten talento nalgo e o que hai que potenciar. Mais que reforzar, que sí, tamén, hai que reforzar algunhas cousas, a esas pero... xuventudes que están dudosas de hacia onde ir, vou ter oportunidades, non vou ter, que tiren pa diante, que as oportunidades chegan en algún momento e que en algún momento esas dúbidas se van, porque eu tamén fui un adolescente con moitas dúbidas e que a vida é moi sabia e che vai colocando e facendo o seu camiño. Muy bien. Bueno, y una cosita más antes de terminar. Y como somos una agencia de publicidad y sabemos lo importante que es que te sigan en tus redes para que conozcan tu trabajo, el de los grupos, no sé si las quieres compartir para que puedan seguirte, ¿no? Igualmente deixarémolas na descripción e todo. Vale. Pois os grupos de Xosé Luis Romero Aliboria, Bayuca Music e a miña personal, Andrea Montero. Andrea Montero, @diante. Eso. Bueno, Andrea, pues moitísimas gracias por compartir con nós. Moitas gracias a vos. No nome de todos os que amamos a cultura de Galicia, por levarnos fora das nosas fronteiras, por potenciar, por facelo cool. E con tanto cariño por e esa amor. bofetada a todas esas persoas que de alguma maneira dixeron que... Sí. Pois nada, moitísimas gracias por estar aquí e que o futuro vos traia moitísimos éxitos. Oxalá, moitas gracias. Gracias. Vémonos o próximo domingo ás 9 da mañán. Acordarvos. Bueno, ahora que o queirades ver, que total isto está colgado en YouTube. Chao. Chao.